Hoxe a quenda de Nicolás González Casares, do Grupo Socialista. Bos días, como está? Bos días, pois moi ben, aquí en Estrasburgo nun pleno asitado. Ademais de noticias importantes, non? Ou de noticias sobre vidas importantes. Algúnas non estaban previstas, como o tema de Mercosur, non? Falaba antes a Vela en titulares de que a Eurocámara pois enviaba ese acordo entre Mercosur e a Unión Europea ao Tribunal de Xustiza. Como valora esta decisión da Eurocámara e, sobre todo, que repercusións pode ter para Galicia, por exemplo? Bueno, é un voto que o que supón é que ese acordo se leva ao Tribunal de Xustiza da Unión Europea, pero necesariamente non ten que paralizar o acordo, porque é para que se pronuncie ese tribunal. O acordo está asinado polos Estados membros. Eu creo que isto o que supón é un retraso, desde logo un retraso no voto neste Parlamento Europeo, que sería voto de ratificación ou rexeitamento. Polo de agora, eso non se vai producir nin un sentido nin outro, porque hai que esperar polo tribunal. Pero eu si quero decir claramente que eu creo nunha Galicia competitiva, que mira ao exterior, que mira aos países irmáns de Mercosur, que falan as nosas linguas, e que creo que aí podemos ter grandes oportunidades, porque ademais nese acordo hai salvagardas para aqueles sectores que poderían ter máis problemas. Xa. Sen embargo, os gandeiros galegos, en parte do noso tecido productivo, non entende ese entusiasmo, por exemplo, do goberno, esa decisión do Partido Socialista, sabe como están as rúas galegas e outras, e tamén en toda Europa, con este acordo. Por que non se entende a conclusión deste acordo? Bueno, eu entendo os gandeiros, sobre todo de vacún, que están preocupados, pero tamén teño que transmitir unha mensaxe, e a mensaxe que esas importacións de Mercosur van a estar limitadas ao máximo un 1,5% do total do consumo. E en España e en Galicia, por sorte, está aumentando o sector en ventas e tamén na carne que se vende en total. Por lo tanto, eu creo que somos competitivos, e se Galicia ten algo de calidade, eu estou orgulloso de ver produtos cárnicos galegos por toda Europa. E sabe por que están aí? Pola súa calidade. Iso que temos que defender. E iso noso é imbatible. Por lo tanto, eu creo que esa reducción das posibilidades para que entre moita carne de Mercosur e, ademais, esas salvagardas que pusemos en pé neste Parlamento, pois eu creo que son ventaxas que temos que aproveitar tamén noutros sectores. Sen embargo, cada vez que este Parlamento toma unha decisión, bueno, non sei se este Parlamento, o conxunto das institucións da Unión Europea, parece que os sectores productivos, o campo, o agro, a pesca, teñen que estar á defensiva, están como cada decisión é un sobresalto, non? Eu aquí separaría os dous sectores, nesta situación hablo do agro, que están preocupados, pero eu querería levar este acordo moito máis alá. Este acordo beneficia ao agro galego, beneficia a quen produce viño, beneficia a quen produce leite, porque vai exportación de queixos, e é certo que pode haber problemas no vacún, pero están limitadas precisamente no acordo. Pero sabe tamén a quen beneficia? A industria galega. Eu escoito dicir que este é un acordo de coches por vacas. Non, non é así. Eu creo nas producións de vacún galego como as mellores do mundo, como tamén creo que temos a posibilidade de fabricar, e xa fabricamos, temos a fábrica máis importante de automóviles de España. Por lo tanto, esa fábrica que está no Atlántico, que sabe falar español, que sabe falar tamén galego, terá máis oportunidades. Eu creo na industria galega que ten oportunidades tamén en Brasil. Creo tamén que eses países aos que chamamos irmáns, cos que temos lazos desde hai moito, moito tempo, donde Galicia sae unha marca positiva neses países, ali teremos máis oportunidades. Eu creo que o presidente Lula está moi ben, estar con el é un gran esquerdista. E eu confío no presidente Lula cando asino acordos. Eu non quero o presidente Lula só para facerme fotos ou para estar nun post de Instagram. Eu quero colaborar co Brasil de Lula. Eu quero fortalecer os lazos con eses países, e os lazos fortalecese tamén neste momento xeopolítico a través de acordos co de Mercosur. É interesante isto que acaba de decir, porque a esquerda minoritaria, a esquerda do Partido Socialista, e tamén a dereita minoritaria, a dereita de patriotas, desta vez puxéronse de acordo, non? Bueno, sí, eu... É curioso isto. Bueno, ás veces a xente di que os extremos se tocan, pero eu non quería exactamente ir por aí. É que eu creo no multilateralismo. Xa.
creo nas oportunidades e creo que cando portas se pechan, como se están pechando nos Estados Unidos, cando poñen arancéis aos nosos produtos noutros lugares do mundo, facer e chegar a acordos con outras democracias que ademais se parecen tanto a nós culturalmente. Mire, eu entendo que un francés pode estar preocupado por Mercosur, porque sabe que un español ou un portugués vai ser moito mellor entendido en Argentina, en Brasil, en Uruguai, en Paraguai, o acordo que xa temos con Chile. Entendo esa preocupación, pero nós, galegos ou portugueses, temos moitas ventaxas, non só a lingua, sino a forma de entendernos. E eu creo que isto é unha gran oportunidade, é certo, eu entendo que hasa sectores que estén preocupados e entendos ben porque traballan duro todos os días e traballan ademais con gran sentido da calidade. Pero tamén quero mandar tranquilidade. É a primeira vez que hai un acordo que introduce cláusulas medioambientais e laborais, de tal xeito que non vai entrar nada na Unión Europea que non se poida vender actualmente na Unión.